Boas, son Alberto Suárez, adestrador do Xuvenil A do Real Club Celta de Vigo. Partido moi exixente, partido de moita tensión, calquera dos dous fixemos moitas cousas ben e tivemos a sorte de ter máis acerto nas áreas e poder levarnos o partido. Creo que a tempada é moi positiva, os rapaces están mellorando moito, están crecendo, incorporando máis cousas á súa mochila, como soimos decir, e, bueno, creo que é para estar moi satisfeitos do que levamos feito ata agora e seguir crecendo e mellorando. Nun equipo de formación, o primeiro obxectivo é acercar aos futbolistas, e máis nun Xuvenil A, acercar os futbolistas ao fútbol profesional, ao Fortuna, ao primeiro equipo, e despois somos o Celta, pois a nivel competitivo, saír a gañar todos os partidos. O club confía moito no noso traballo e, bueno, a verdade é que é unha maravilla vir aquí todos os días, traballar cos rapaces, ver a súa evolución. Pois, creo que estamos nun momento moi bon e que hai que disfrutalo. Reflexa o traballo que se fai aquí, xa non só a nivel de xogadores, senón tamén de adestradores, e, bueno, creo que é un orgullo para todos poder ver o primeiro equipo, ver tantos xogadores da casa, xa non só xogando, senón en moitos partidos, sendo capaces de marcar as diferencias, e, bueno, creo que é un orgullo. Creo que é unha axuda enorme para nós, para que os rapaces crean, para que os rapaces vexan que con traballo, e se exixen, que a posibilidade está aí. Temos a sorte de que tanto Claudio como Freddy están moi presentes no día a día, veñen a ver moitísimos partidos, seguen moitos rapaces e eles sábenlo. Creo que son un aliciente máis para o traballo semanal, para o fin de semana, para todas esas cousas que os acercan ao fútbol profesional. Creo que é ideal, non? Ao final fai que os que estamos traballando aquí pois sintamos que o club mira para nós, que nos sintamos valorados, e eso ao final eu creo que se transmite. Eu creo que iso é seguridade para un adestrador, que o transmites ao xogador, esa ambición, e creo que é unha situación ideal e que se está demostrando que a curto plazo xa está dando moi bons froitos. Canteira é a base dun clube, non? Ao final, pois, os xogadores que chegan ao primeiro equipo, hai casos, como vimos, que dende benxamíns están aquí, pois o sentimento de pertenza que van ter hacia esa camiseta, hacia ese escudo, pois é enorme, eso transmítese, en un vestuario creo que é importantísimo. O día a día aquí moitas veces fano sinxelos os rapaces, porque veñen con moitísimas gañas, sempre adestran ben, sempre queren aprender, moito gracias ao traballo que se fai cando son máis pequenos, entón, bueno, ao final nos un pouco é guialos, acompañalos, darlles a máxima información posible e melloralos non só no deportivo, senón tamén a nivel personal, que creo que é moi importante. Se non eres boa persoa, creo que é moi complicado chegar. Xa non é só esta fin de semana, non o centraría só nunha fin de semana, eu creo que toda a tempada, xa non só a nivel de resultados, senón a nivel de sensacións, o que se transmite, sobre todo, pois, nos partidos dos equipos máis maiores, creo que esa sensación, eso que se respira, ese é o triunfo un pouco da canteira e da xente de aquí. Bueno, dende que estou aquí, creo que a saúde da canteira sempre foi moi boa, sempre hai futbolistas de moitísimo nivel en todas as categorías. Eu creo que ese é o camiño, non? Pois seguir mellorando os rapaces, porque temos moitísima calidade, moitísimo nivel na Madroa. Estou seguro que se seguimos traballando e creendo no que se fai como estamos facendo, vamos a ver moitos rapaces dos que agora están en infantís, benxamíns, no primeiro equipo.